Un informe solicitado pola oposición en Chantada parece aclarar que a venda de auga por parte da empresa adxudicataria da xestión deste servizo sería unha práctica fora da legalidade. O PSDG denunciara públicamente este feito ao ter constancia de que unha empresa do Sabiñao pagaba a concesionaria polo suministro de auga que recollía en distintos puntos da rede municipal. Agora piden responsabilidades e o tema volveuse a ir na quenda de rogos e preguntas do pleno de setembro. Cada vez que preguntábamos no pleno pola venda de auga, o señor alcalde intentaba botar balóns fora, sempre, que non era responsabilidade do Concello, que tal vez a Confederación era a que tiña que dar os permisos. Bueno, por fin, un ano despois, temos un informe de intervención e de secretaría no que se deixa ben claro que a práctica que levou a cabo a empresa é a todas luces ilegal. E foi un feito, ademais, doloroso, porque todos lembramos a escasez de auga que había o ano pasado e as recomendacións que facía a propia empresa para ser conscientes da seca que había e utilizar a auga de xeito moderado, mentras que eles estaban facendo un negocio e vendéndoas supostamente a espaldas de todo o mundo. Nós non imos ficar de brazos cruzados. O que fixemos neste pleno foi pedir explicacións ao alcalde, exixíndolle que tome medidas sancionadoras contra esta empresa. Non pode ser que un feito tan destacable pase inadvertido e sin a sanción correspondente. El dixo que probablemente farían unha auditoría, pero que non o tiñan claro tampouco. Pois eu coido que un ano, e agora uns informes sobre a mesa, deberían claramente empurrar o alcalde a tomar as medidas oportunas. E se non o fai el, pois, dende a oposición, seguramente tomaremos medidas sobre o asunto. O informe dinos que, bueno, pues esa venta que se estuvo facendo por parte da empresa concesionaria de Chantada, que foi, pues, daquela maneira no ano 2017, este ano non se fixo, según nos consta aquí no Concello non houbo ningún tema destes de venta de auga, por así dicilo, e nós o que sabemos con toda claridade é que para poder facer ese tipo de venta de auga, que as augas son públicas, probablemente necesitaran un punto de conexión como un ciudadano ou unha empresa de Chantada, cousa que penso que non ocurría, e non sei se co permiso ou non da Confederación, pero probablemente sí tamén, non? Entonces, eso está subsanado, e, ollo, nós na medida do posible que vamos facerlle un seguimento, como non pode ser de outra maneira, e ao mellor a través dunha auditoría interna, bueno, pues a ver en que fase de cumplimentos dos acordos firmados no seu momento estamos cumplindo por parte do Concello e por parte da empresa. Aqueles puntos, se é que se está incumplindo algún, hai que corrixilo inmediatamente e, bueno, pues eso quere dicir que incluso hai previstas nas bases da concesión por sancións pertinentes cando non se fan as cousas como hai que facelas, non? Neste caso é complicado porque non está perfectamente ben detallado e recollido eso, pero en outros casos se hai incumplimentos e o que está claro é que, bueno, pues indudablemente o que ten que facer o Concello neste caso é a empresa exixirlle que lle preste aos ciudadanos de Chantada, que son os que están pagando polo servicio, o mellor servicio posible e a auga o máis potable posible, non? Como non pode ser de outra maneira. E que, se en algunhas cousas non se está cumplindo, existe esa prerrogativa de faltas leves, medio leves e graves. Entonces, con eso, cada unha ten a súa sanción pertinente e, oye, cando ocurren cousas que tes 3 ou 4 sancións graves metidas no peto, a mellor hai outras posibilidades que sería restricción ou que sexa, non? Pero, bueno, en principio, o tema da auga dá problemas en cantidade de sitios. Eu creo recordar que na prensa de vez en cando, bueno, pois a Qualia, que é a que está funcionando en Monforte, que ten uns problemazas tremendos, non? Polo sistema de alcantarillado que teñen, ou polo suministro que é antigo, ou polos vertidos, bueno, por cantidade de cousas. Entonces hai que leválo con certo tino. E aquí, aparentemente, non temos serios, nin pequenos nin grandes problemas cos de Viacos. Os diferentes grupos da oposición pedimos un informe á Secretaría. Este informe é demoledor, dindos que esas prácticas son totalmente ilegales e, por tanto, temos que tomar carta no asunto. Todavía estamos pensando en a forma de actuar, pero posiblemente pronto teña as novedades da forma en que os tres grupos da oposición, ou cada un individualmente, tomemos as medidas oportunas e fagamos saber o que opinamos ao respecto e as medidas que vamos a tomar.